O Concello de Barbadas lanza unha campaña de sensibilización para concienciar a poboación do grave impacto de tirar as toalliñas húmidas no cuarto de baño. Cada ano, máis de 24 toneladas deste produto rematan na rede de saneamento municipal, o que provoca sucesivos atascos e avarías tanto nas propias acometidas dos edificios como nas tubaxes xerais, co conseguinte gasto económico. A composición plástica das toalliñas impide a súa descomposición e basta a súa acumulación para causar sobrecargas e roturas nas tubaxes, así como obstrucións nos aliviadoiros da rede. Desde o Concello denuncian que ao longo do ano hai numerosas avarías por esta causa. A recollida de augas pluviais na rede tamén se ve afectada ao arrastrar estes produtos. Nalgunhas zonas verdes da Valenzá, preto do río, saen toalliñas ao exterior das arquetas porque a acumulación fai que se levanten as tapas. A campaña lanzada polo Concello de Barbadas propón alternativas á veciñanza, tales como tirar este tipo de panos ao lixo en lugar de facelo no baño ou utilizar toalliñas biodegradables e respectuosas co medio ambiente. Pese ás numerosas campañas destes anos centradas no grave impacto das toalliñas, os datos amosan que o seu uso vai en aumento. No ano 2024 estímase que 24,6 toneladas deste produto remataron na rede de saneamento de Barbadas, un 5% máis co ano anterior. Cabe recordar que as negativas consecuencias de desfacerse das toalliñas no váter non rematan nas tubaxes e depuradoras. Os panos acaban por chegar a ríos e mares, onde poñen en perigo a fauna e flora dos ecosistemas.